O Concello de Ribadumia fixo fronte á primeira acusación que lle chegou neste mandato por parte da oposición. Curiosamente, as críticas partiron dos seus antigos socios de goberno, Somos Ribadumia e PSOE. Ambas formacións acusaron ao goberno de David Castro de externalizar a xestión das multas de tráfico na vila. Unhas acusacións que desmenten os independientes, aclarando que o servizo o levan a cabo as empresas do FEGAN tralo convenio acadado con unanimidade plenaria no 2018. E dita adhesión se acordou en pleno e por unanimidade o 20 de decembro do ano 2018. Polo tanto, o señor Oubiña minte descaradamente ao dicir que houbo externalización. O que houbo foi un acordo plenario que se tomou, repito, por unanimidade. Dito convenio se asina en febreiro de 2019. PSOE e Somos están aínda no equipo de goberno. As acusacións foron vertidas polo retraso na notificación das multas aos condutores que cometeron infraccións, uns feitos que se produciron polos trámites á hora de cambiar a xestión do servizo. O 10 de decembro, é dicir, fai aproximadamente un mes e medio, recibimos no Concello a primeira remesa de notificacións de sancións que foron inmediatamente remitidas aos infractores. Dado o retraso das notificacións, o Concello mantivo a redución do 50% e deu opción aos infractores de fraccionar o pago para reducir o impacto das multas. Por iso, cualifican a Enrique Oubiña e a nova dirección do PSOE de irresponsables. Parécenos lamentable e unha irresponsabilidade gravísima por parte de Enrique Oubiña e os novos responsables do PSOE que, en vez de informarse de todos estes trámites, deciden entrar ao trapo, enganar aos veciños faltando a verdade de como se levou a cabo o proceso para a tramitación e cobro das multas. O Goberno de Ribadumia asegura que a partir de agora as multas serán remitidas en retrasos. A partir de agora, eso sí, a medida que se van recibindo, a empresa xa vai a remitilas en canto eles as reciban e o Concello, evidentemente, automáticamente lle remitirá aos infractores. Dende o Goberno tamén quixeron matizar que a súa única competencia coas multas é a de remitir as infraccións.